A Costa da Morte terá base estable de vixencia aduaneira en Brens, no Concello de Cee, logo de 30 anos de espera. A reorganización do servizo inclúe tamén apoio dende a Coruña e embarcacións en Muros e Camariñas. A medida forma parte dun plan coordinado a nivel nacional. Está previsto que operen 3 embarcacións, unha Rodman 33, que xa está activa en Muros, unha patrulleira Rodman 101 con base en Brens e unha semirríxida destinada á ría de Camariñas. Dende o Bloque Nacionalista Galego, o deputado Óscar Insua. Pois é un día para estar contentos. No BNG da Costa da Morte, desde logo, temos que dicirlo, estamos moi satisfeitos porque por fin logramos unha demanda histórica da comarca, e non é outra cousa, é que vamos ter pois unha base do servizo de vixiancia aduaneira que vai a servir pois para controlar este punto negro, non? Na vixiancia da costa e para loitar pois contra esa lacra que é o narcotráfico. Xa digo, non fui sin tempo, pero a espera pagou a pena e por fin se cumpre pois con esta demanda histórica. Nós, desde o BNG, fomos os primeiros en traballar, en volver a traer o debate nas institucións, aquí no Parlamento Galego, tamén no Congreso dos Diputados, e por fin tamén, xunto coa presión social dos veciños, pois logramos que se cumplira esta demanda. Asegura que seguirán traballando para que a unidade administrativa entre en funcionamento canto antes e conte cos medios axeitados.